Xornada de portas abertas no programa de emprego Xuventude 1. Alumnos dos IES da Contorna visitaron as instalacións no polígono de Espiñeira para coñecer máis a fondo sobre esta alternativa de formación. A inserción laboral nos xóvenes é o obxectivo que persegue o programa de emprego Xuventude 1 dos concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra. Esta mañá acolleron unha xornada de portas abertas cos alumnos do IES Espiñeira para enseñarlles a fondo os detalles desta formación. Promocionar e dar a coñecer estas políticas de emprego son os principais obxectivos deste tipo de actividades. A finalidade é promocionar e dar a conocer este tipo de eventos de políticas activas de emprego onde os concellos de Boiro, como entidade promotora, Rianxo e A Pobra do Caramiñal se comprometeron para intentar darlle máis facilidades e oportunidades á xente nova da contorna. Entón, había algún obradoiro de emprego, este é un programa de emprego, pero limitado á xente con unha edade de 18 a 30 anos. Entón, con isto o que intentamos é que nos colexios, xente que ten agora que optar a certas vías de estudo ou de traballo, coñeza que hai outras alternativas, os certificados de profesionalidade, que tamén son complementarios aos de formación profesional. Un obradoiro de traballo que conta cunha duración dun ano e que afronta neste 2025 a súa primeira edición. A duración é de un ano e temos ahora mesmo 15 alumnos e nada, simplemente que vamos a seguir apoiando todas estas iniciativas en formación e emprego e darlle as gracias aquí ao director, máis ao seu equipo que están facendo un gran traballo e sobre todo aos protagonistas que son os rapaces que xa me consta de que están aproveitando moi ben. Na visita participaron tamén representantes dos concellos veciños que salientaron a importancia de promover o acceso ao mercado laboral dos xóvenes ao tempo que se compaxina cunha mellor formación profesional. Nós pensamos que é importantísimo para dar a coñecer, sobre todo a xente que está, a xente moza que ben está para insertarse no mundo laboral ou estudiando, pois as oportunidades que pode haber aquí. Nos decir que concretamente este curso que vai ao redor do que dos sistemas informáticos, de microinformática, de mantemento, pois decir que é un curso que xa era moi demandado por toda a comunidade educativa da Pobra xa dende hai anos. Por lo tanto, consideramos que é todo un acerto pois realizar este curso. E a maiores, pois tamén nos parece moi interesante que sea un curso vinculado ao que é a xente moza, o que é garantía juvenil, porque tamén o que decía o profesor é esencial, porque con este curso, por un lado, pois colle as capacidades suficientes para insertarse no que é no mundo laboral, pero tamén hai pois mozos e mozas que deciden continuar a súa vida académica e ao mellor ampliar con outro tipo de estudios.